pusemos en marcha, a Axencia de Turismo de Galicia asinou un convenio coa asociación, e hai que dicir que ten razón Marichón, porque todos nos puxemos a traballar desde o Concello, cos permisos, mesmo patrimonio, que é un departamento da Xunta de Galicia que quen teña que facer obras ben sabe os alcaldes como é de duro e de como ten que ser. Pois nada, entre todos logramos que en apenas un ano pois esta sede e este centro de acollida ao peregrino, por chamalo así, porque realmente é un centro e a casa de todos os peregrinos, pois puidese poñerse en marcha. A verdade é que, bueno, tenemos que mirar o xeito de acondicionalo un pouco mellor, algúns enseres, bueno, todo se andará, pero pouquiño a pouco, de xeito que poida ser pois cada vez máis acollador. Recuperáronse, pois, bueno, a planta baixa e unha planta primeira. Eu tamén lle quero agradecer aos constructores que estiveron aquí, porque a verdade que o fixeron nun tempo récord, con moito mimo, con moito cariño, e a verdade que para calquer rués agora este punto pois vai ser unha referencia para calquera peregrino que faga o camiño de inverno, e tamén para calquer rués, porque esta é esa casa universal de todos os peregrinos, xusto ademais no camiño, que iso é algo fundamental, é algo que queren os peregrinos, non desviarse do camiño e realmente sentir a acollida, que é fundamental. Unha das bases do espírito xacobeo é precisamente a acollida e a hospitalidade e, por suposto, a solidaridade, algo que desde a Asociación de Amigos do Camiño de Inverno de Valdeorras se ven dando desde a súa constitución. Eu tamén quero lembrar ese traballo que culminou pois hai 10 anos coa declaración do Camiño de Inverno como vía oficial. Ese traballo, e recordar tamén a persoas como Ramón García, que por desgracia non nos pode acompañar hoxe. Ese traballo que se sentía, eu non tiña responsabilidade da dirección naquele momento, pero xa traballaba en turismo e tiña relación co Xacobeo, ca Sociedade do Xacobeo, e se sentía moito ese traballo que se facía desde Valdeorras, desde outras comarcas como a Terra de Lemos, etcétera, por todos os lugares por os que pasaba esta vía. E hoxe, pois, bueno, esta posta en marcha deste centro de acollida e desta sede, pois, eu quixera tamén que fose un pequeno homenaxe para toda esa xente que veu traballando, a veces anónimamente, para que o Camiño de Inverno pois sexa unha ruta que eu estou seguro que vai medrar cada vez máis.